Son enfermos crónicos, mais iso non lles impide disfrutar do exercicio físico. Grazas a Bule con Alcer é posible, un programa promovido pola Asociación de Defensa de Enfermidades Renais que pretende promover a actividade física, a interacción social e o crecemento persoal, para conseguir unha mellor calidade de vida das persoas con enfermidades crónicas e das súas familias. Es un programa específico para enfermos crónicos porque digamos que era un colectivo que estaba un poco desplazado a la hora de conseguir actividades específicas para ellos, ¿no? Te vas a un gimnasio, a un centro donde no tienen un trabajo específico para las enfermedades, no se tienen en cuenta diferentes patologías. Entonces por eso fue la creación del programa Bule con Alcer. Antes pois non podía ir porque son gimnasios que non, a veces hai momentos que non podías estar coas enfermedades que temos cada un máis ou menos. Con isto podémonos adaptar, se nos encontramos mal paramos, pero ao ritmo de outras personas ao mellor non podíamos ir. Bule con Alcer é un proxecto innovador e saudable que atende ás especificidades dos enfermos crónicos e adapta o exercicio ás súas necesidades. Naceu en Oleiros fai 4 anos para atender os enfermos renais e as persoas trasplantadas, mais pronto ampliou a súa oferta a outros colectivos, ampliando tamén o ámbito xeográfico e o tipo de actividades. Abrimos listado para todos los enfermos crónicos y donde metimos todo tipo de disciplinas nuevas, ¿no? Porque nos encontramos que era un trabajo físico, pero si es aburrido, la gente no se va a meter, ¿no? Entonces, ¿qué es lo que hicimos? Meter pilates, stretching, line dancing, como viste antes, la de baile country, danza del vientre, es que hacen de todo, patinaje sin patines. Buscamos cualquier manera lúdica para que hagan ejercicio y que se lo pasen bien, ¿no? Nestas clases facemos algo de todo. Algún, bueno, ejercicio de gimnasia, de colchoneta e despois vamos á piscina. Todas as actividades son divertidas, aparte de ser buenas, son divertidas. Todas as actividades que hai aquí, todas as actividades que hacemos. O exercicio é fundamental para as persoas que sofren algunha enfermidade crónica, mais Bule con Alcer promove non só a actividade física, senón tamén a interacción social, a través de grupos de traballo de 20 persoas que disfrutan e se benefician ao tempo desta actividade. Es necesario tanto a nivel físico como psicosocial, ¿no? A nivel físico logran mayor equilibrio, fuerza, resistencia y la parte psicosocial es muy importante porque normalmente un enfermo crónico suele tener menos vida social. Entonces, es una manera de que vengan aquí a hacer el programa de ejercicio físico, se relacionen con gente y que ven que pueden hacer de todo, porque les hacemos todo tipo de actividades adaptadas. Incluso ahora, por ejemplo, después de la actividad nos vamos todos juntos a tomar el café o nos vamos al parque biosaludable que nos acaban de montar en el concello, ¿no? Entonces intentamos que haya todo tipo de salidas, ¿no? Moi ben todo, eh? Desde que empezamos somos todas moi unidas, a monitora é moi buena, que ven de Ferrol tamén, isto fainos moita falta. Aquí igual que se fóramos todos unos. Aquí non hai distinción de nada, ni de nada, ni de nada, ni para nada. Moi ben, moi ben. De momento, pois sí, temos moi boas compañeiras, eh? Somos todas moi unidas e, bueno, pois moi ben. Ademais dos beneficios físicos, psicolóxicos e sociais que aportan as actividades de Bule con Alcer, este programa promociona outros hábitos de vida saudables que van máis alá das aulas e facilita ademais as ferramentas necesarias para realizar exercicio físico de xeito autónomo. Aquí intentamos meter también todo tipo de talleres, ¿no? Pues fomentar la vida saludable en todos los aspectos, también nutrición, dietética, talleres de la risa que vamos a poner ahora también, talleres de risoterapia, un pouco de todo. Que se non facemos ejercicio quedamos paralíticas de seguida, porque isto do ejercicio hai que facelo. Cada un coa súa enfermedad, porque eu a miña se non fago ejercicio, de seguida quedo xa sin movimiento, sin equilibrio ni nada. Soy algo receloso para andar y entonces aquí pues no tengo la actividad que me atrae, más que estoy bien, o sea que me encuentro bien con lo que estamos haciendo aquí. Non estou tan tensa, porque, bueno, aquí as cervicales, os brazos, bueno, moitas máis cousas. Pois ahora parece que vou un pouquiño mellor. Cando terminas, llevas unha hora aquí, estás unha hora que prácticamente llevas unha hora sin parar. E cando terminas, pois vas un pouco cansado, eso, uno más que otros, pero en fin, según la dolencia que tenga cada uno. 120 persoas na provincia da Coruña xa se aproveitan dos beneficios que aportan as clases de bule con Alcer. Exercitan o corpo e a mente, rin cos compañeiros e disfrutan dunha actividade saudable. E con todo isto a favor, de entre os que probaron esta actividade non hai quen se resista a repetila. Por supuesto. Y el año que viene otra vez, si las hay, claro. E agora dice que hasta junio, a ver se continuaran po ano que vén, porque isto é unha maravilla, de verdad. A min gústame todo, eh? Bailar xa é o meu. Pero despois casi todo.